O 99,2% das galegas e galegos non teñen interese ningún nas touradas. Entendemos que as touradas son unha forma de tortura animal e que non se identifican coa cultura galega. Non hai ningún tipo de arraigo en Galicia das touradas. E, aínda que así fora, non defendemos a tortura dos animais baixo ningún concepto. Dende Esquerda Unida, dende logo, entendemos que hai moito campo na cultura por traballar e que hai moito campo por traballar tamén na defensa dos animais. Recentemente, Galicia Mellor sen Touradas dicíanos que entendían que o Concello de Coruña viña pois sufragando as touradas cun gasto de 3 millóns de euros nos últimos 15 anos, cando a realidade é que hai unhas necesidades tremendas na poboación con altas necesidades sociais, con poboación en paro, sen ningún tipo de prestación, xente que non ten onde vivir e que desafiuzan das súas vivendas e, polo tanto, non se entende este gasto pois nunha práctica de tortura animal que, ademais, cada vez ten menos interese na poboación. No Parlamento de Galicia presentamos varias iniciativas, unha delas foi a que intentaba abolir como excepción as touradas dentro da Lei de Protección Animal, non foi aprobada por mor dos votos do Partido Popular, que entendemos que o que están a defender é os lobbies empresariais, porque realmente non hai ningún tipo de interese na poboación galega e, polo tanto, que motivo habería para seguir apoiándoas. Tamén se negaron, en 2014, a realizar un referéndum entre a cidadanía galega, como tamén propusemos dende o Grupo Parlamentar Alternativa Galega de Esquerda, para saber se a xente quería ou non as touradas, porque que evidentemente o resultado sería que non as queren. As touradas son un método de tortura animal extrema e dende AGE e tamén dende Esquerda Unida levamos defendido todos estes meses que cando hai un 60% de recorte orzamentario en cultura dende o ano 2009 é pois algo dende logo pois vergoñento que se sigan mantendo. A tortura non é cultura e polo tanto as touradas non son cultura.